Hola Marga, Hola, que tal? Hola, Como Alfonso, como estamos? estades? Moi ben. Benvidos, que tal? Benvidos moi a ben. Referentes. Moitas gracias. Coñecíades vos entre vos? Non, pero me acaba de contar que temos a súa irmá é amiga miña. Entón temos aí O mundo en pano, ao final, un así, paniño. así. Ben, convido-vos a sentaros, presento-vos a Ángela, Hola, que Ángela. vais a ser a Hola. encargada Que tal? de que saia todo genial en cámara. A escritura é unha arma moi poderosa para unha persoa tímida. Tardas 4 anos en facer unha película, entón cando realmente estás presentando xa non te interesa nada falar desa película. Ben, chegaron os resultados dos test da COVID, demos todos negativo, así que Podemos que ledicia poder vervos as caras, Que maravilla. E poder ver sorrisos. Canto tempo sen ver sorrisos? Sí. A paisaxe das rúas cambiaron un montón Sí. en pouquísimo tempo, non? Quen nos iba a decir? Sí. Hai nada que para poder charlar ou para poder saudarnos habría que pasar por un laboratorio antes. Claro. E imos empezar con unha pregunta que vos deixaron os anteriores referentes que estiveron aquí. Non sabían que iba de ser vos os seguintes e fixeron unha pregunta anónima pero que podería valer para calquera. E si me gustaría que calquera dos dous reflexionarade sobre iso. Estiveron Lucía Freitas e Mercedes Peón e preguntaron: Todos temos un punto de inflexión na vida, non? E sobre todo na nosa profesión. Moitas veces é a propia vida, non? Gostaríame saber cal foi ese punto de inflexión que che fixo decir aquí estou eu e pa diante, non? Comezaches a valorarte a ti, o teu traballo, o teu esforzo. Uau, empezaste un... Creo que no meu caso podería dicir que foron moitos ou que aínda non chegou, non? En certa medida, pois, hai esa sensación de estar á espera, non? De que algo pase ou de que pase o futuro, non? Que é algo moi tamén relacionado co tempo que vivimos, que parece que estamos un pouco nunha especie de entreacto no que algo vai chegar que se nos prometeu, non? E que aínda non sabemos o que vai ser. Non sei, non podo dicir un momento concreto, non sei se... Eu creo que ese momento sería igual cando fun pai, claro, fun pai bastante novo, dentro da natureza sería unha idade normal, pero na nosa sociedade empeza a ser algo extraordinario de ter unha filla aos 25 anos. Era algo imprevisto para min, foi algo que aconteceu, eu acepteino, pero que non foi algo premeditado nin buscado. E ademais, por aquel entón ainda estaba estudiando, entón foi como unha cousa que me deixou así medio descolocado de uau, e agora teño que dar un cambio na miña vida. Eu xa levaba, xa facía curtas, tiña moi claro que quería ser director de cine, pero nese momento, como a miña familia dixo, bueno, ahora buscaros un trabajo de verdade, non? E o que é un traballo de verdade? Algo que non teña nada que ver co cine. Eu non, eu vou a seguir intentando ser director de cine, pero bueno, agora tes unha filla, tes que pensar en cobrar un soldo, entón decidí marchar a Madrid a buscar traballo en cine, así como no ano 98, que era así, sin ter ningún contacto, sin ter nada, e foi como así un pouco tolería, un pouco pensando a posteriori, digo, bueno, foi un pouco, pero tive sorte, acabei atopando traballo neso, entón, eso determinou o meu camiño despois, se non fixera eso, pois, non sei, igual estaba traballando en Caixa Galicia, non sei moi ben como o que sería a miña vida, pero dende logo que eso foi determinante, e foi fortuito, e foi algo, non sei. A chegada dun novo ser a unha casa. Sí, eu creo que para min a maternidade tamén é evidentemente un fito importante, non, a nivel de vida, pero creo que o vivín non tanto como un punto de inflexión, non, que marcase un cambio, senón como un camiño novo que descubrir ou un lugar que podía digamos, confluir co meu lugar, non, de alguma maneira, unha persoa nova que se incorpora a ese camiño, non? Que guai.
é esa sensación que eu non tivera nunca de non me podo equivocar, nisto non a podo cagar. En todos os demais aspectos da miña vida podo equivocarme, ter tropezóns, rectificar, tomar outro camiño, pero con isto non cabe o erro. E é moita presión ter algo nas mans que non se pode romper, non? Eu creo que iso tamén é unha aprendizaxe, non? Quero dicir, eu creo que toda a parafernalia da maternidade, sobre todo en relación ás nais, non? Está moi relacionada co tema da culpa, non? A culpa está desde que nace o neno e en cada obxecto de puricultura que compras hai implícito o concepto da culpa, non? Compra este obxecto que saberá salvarche da túa incapacidade para xestionar a túa vida e o teu neno, non? Pero en certa maneira eu aprendín que non pasa nada por equivocarse, non? E que tamén é unha cousa que lles aprendemos a eles, non? A posibilidade de un día estar estresada e que o teu fillo este xogando con un Lego como todos os días, pero como ti estás estresada, igual berras un pouco máis da conta, non? E de sentirte mal por iso, porque non é o tipo de nai que queres ser. Pero tamén existe a posibilidade de achegarse e pedirlle disculpas, non? Dicir, perdoa por berrarte, non quería facelo. Ás veces as nais equivócanse e ás veces as persoas nos equivocamos e podemos relacionarnos, non? Dende quitarnos todo ese peso, non? E para min iso foi liberador, non? Poder entender un pouco que a crianza é unha maneira na que ti acompañas a outro e ese outro tamén te acompaña a ti e tamén ten que verte como alguén falible, non? Non pasa nada porque todos o somos, non? Sí, eu penso que como pai fun bastante imperfecto en moitas cousas e tes ese sentimento de culpa, tes esa como responsabilidade que te botas enriba, pero bueno, tamén aprendes o que ti decías, a convivir un pouco con iso, de non somos robots, non somos perfectos e a imperfección forma parte tamén deste xogo e desta cousa que é ter un fillo, educar un fillo, bueno, cada vez síntome menos culpable nese sentido. Tamén, home, xa ten 21 anos, xa iba sendo hora, non? Pero Sí, que sí, son procesos diferentes. Antes ti falabas que tiñas clarísimo que querías dedicarte ao cine, que esa era a túa vocación. Si falamos de vocacións, non sei como chegastes ambos ata o día de hoxe, ata o punto no que estades das vosas vidas. Pois é unha cousa que penso cando che fan esta pregunta, que é unha pregunta que adoita repetirse, non? Pois porque escribes ou porque, bueno, supoño que é algo que lle preguntan a todo o mundo, que faga algo que en teoría é inusual, non? É a idea de que no meu caso o concepto este da vocación non é moi funcional, non? Eu creo que a vocación en sí implica un certo sentido de don, non? Ou sobre todo de algo que un non escolleu, non? Eu creo que escollín moi determinadamente escribir e que foi unha cousa que marcou de alguna maneira e que marca de alguna maneira a miña forma de estar no mundo, non? Creo que o escollín, ademais, de forma bastante determinada, non? Eu lembro cando era pequena, que ademais de ter o maletín de doutora con todos os seus accesorios, non, para xogar a ser doutora, unha cousa que facía ou que fixen, que ademais creo que outras escritoras tamén fixeron, foi escribir cousas que logo collía un par de folios, non? Os grampaba polo medio, os dobraba, copiaba aquel texto, non? Naquela forma do libro, debuxaba unha cuberta, o título, o nome da autora, non? Debaixo, un pouco a imitación das coleccións que eu adoitaba ler, non? Que era como unha especie de xogo de ser escritora, non? O xogo de ser escritora ou do que as escritoras eran, igual que o xogo das cociñas ou da doutora, non? Entón creo que é algo que, bueno, é un camiño que estivo aí dende o principio e que finalmente foi evoluindo de maneira bastante natural, non? Sí, para min foi algo máis, penso que foi un azar maravilloso que dun feito que me aconteceu cando tiña 13, 14 anos, hasta entón eu era un neno
completamente normal, que facía deporte, non tiña ningún tipo de inquietude, bueno, as dun neno de 13, 14 anos. Logo tive unha enfermedade, estive como 6 meses sen poder ir ao colexio, estaba ali na cama. Entón, bueno, como a esa idade chegaban as visitas e regalábame revistas da NBA todo o rato, non sei por qué, porque xogabas a baloncesto, facía atletismo, este tipo de cousas. Estaba farto das revistas da NBA, entón un día, collendo por puro aburrimento un volumen da enciclopedia Larousse que tiñan os meus pais na casa, abrín por non sei que estaba buscando, pero non estaba buscando nada en concreto, pero apareceu un debuxo de Verlaine, de Rimbaud, feito por Verlaine no ano 1873, cando era noviño aínda Rimbaud. Non sei por que ese debuxo chamoume moitísimo a atención, entón empecé a ler quen era Rimbaud, empecé a ler que eran os poetas malditos, empezaron, a partir dese momento como que mi vida cambiou. Cando volvín ao colexio, xa era un adolescente diferente, cambiado, empecé a escribir poesía, sentín como que cambiou a miña vida ese feito azaroso de que aparecera ese dibuxo e me chamara a atención, e nunca soube moi ben se ese dibuxo non aparecera se eu sería o mesmo ou non, ou aparecería de outra maneira esa sensación ou esa necesidade de expresarte internamente, que ao final é o que dá igual que fagas cine, que escribas ou que sesas un artista plástico e pintes ou fagas fotografía, é unha necesidade interior de expresarte e sobre todo de entender o mundo e de entenderte ti dentro do mundo, que na adolescencia é ainda máis acuciante, non? Que buscas como a maneira de entenderte dentro do mundo. Entón, sempre pensei que se non pasase eso, que sería da miña vida? Igual era, non sei, outra persona completamente diferente ou non, ou se de alguna maneira acabaría pasando por aí, porque había algo dentro de mí que buscaba eso sin que eu o soubera. E ti tiveches algún momento así ou foi un camiño o de querer ser escritora, ou de empezar a escribir? Empezaches a escribir moi nova ou foi así de repente? Eu creo que foi unha cousa moi natural, quero dicir, eu escribía, bueno, eu empecé facendo cancións, cando eu tiña 6, 7, 8 anos, tocaba o piano e compoñía cancións de todo tipo, non? Unhas cousas, bueno, bastante bastante variadas, non? E unha cousa da que me decatei, eu era unha nena bastante tímida, sobre todo en determinados contextos, é de que a música, a diferencia da escritura, a música requiría que eu estivese presente para compartir aquilo que eu facía, non? Quero dicir, eu podía sentar ao piano, non? E cantarlle a alguén pois esa canción que eu escribira, non? Pero eso requería que eu estivese presente. En cambio, a escritura me daba a posibilidade de expresarme de algunha maneira, non, en soidade, e logo compartilo cos demais, ademais con quen eu quixera, non? Sen eu estar aí, sen que iso me cohibise ou me estorbase, non? Ou eu estorbase, non? Entón iso é unha arma moi poderosa para unha persoa tímida, non? A escritura é unha arma moi poderosa para unha persoa tímida porque é a posibilidade de dialogar sen ter que formar parte, non? Dese diálogo. E creo que sigo escribindo por cousas moi parecidas, non? Por unha vontade de comunicar, de contar cousas, de referir ou de narrarme, non? Mentres, bueno, vou de narrar a miña experiencia do mundo, pero sen ter que estorbar. Sí, para min foi tamén moi importante a primeira maneira que tiven de expresarme foi a través da escritura. Empecé a escribir poesía na adolescencia, moito antes de querer, nin siquiera de ter idea de que o que me interesaría no futuro sería facer cine. No cine gustábame como espectador, pero non me plantexaba sequera o feito de ser director de cine. Entón eu escribía, nunca con intención nin de publicar nada, pero sempre escribín poesía e despois relatos curtos, e de repente, cando apareceu o cine, deixei de escribir e sempre me deu un pouco de pena. Penso que tampouco tiña un gran talento, pero sempre me deu pena, bueno, había algo que me comunicaba dunha maneira moito máis directa. O cine ás veces é como se tardase moito, tardas 4 anos en facer unha película, entón cando realmente estás presentando xa non te interesa nada
a falar desa película, porque estás pensando na seguinte, estás noutra cousa, entón, esa falta de inmediatez a min ás veces cánsame un pouco, gústame moito máis que cando escribes un poema escribes no momento no que estás e o deses plasmado aí nese momento, logo podes publicar ou non, ou podes facer o que queras con el, pero é no momento que necesitas escribilo. En cambio, o cine, como momento, é 5 anos despois, e esa non ten nada que ver contigo moitas veces a propia película. Eso é unha cousa que, o que acabas de dicir, que a min me pasa en parte, pero que me sentín así un pouco identificada, co feito de ir a un sitio a falar do libro que acaba de sair, non? Do libro que acabas de publicar, e ter moitísimas ganas de falar do libro que estás escribindo, que é verdadeiramente o que queres contar e o que está movendo a túa experiencia do mundo de maneira moi intensa. Non? Creo que, de feito, sempre intento relacionar un pouco as cousas que conto do libro que acaba de sair coas cousas que me interesan, non? Entón, logo así, ademais parece que todo estaba relacionado de alguma maneira, non? Pero sí que é unha experiencia curiosa, non? Ese desfase de tempo. As dúas vosas últimas obras están relacionadas co concepto de illa. O teu título é Illa de Decepción, e a túa película, Ons, que se desenvolve nunha illa. E é un concepto interesante no sentido de que, como di Alfonso, que todos quizáis somos illas, que temos unha parte de superficie que se ve, pero unha parte que non amosamos, que nos preocupamos de ocultar porque se cadra non é o máis bonito que temos, e que ao final estamos permanentemente buscando afecto, illas que buscan afecto. Parece unha curiosa coincidencia, porque unha cousa que fixen, eu rematei de escribir Illa de Decepción como en xuño ou así, e estiven revisando bastante no mes de xullo, e logo abandoneina pois un pouco esperando pois a ver que iba a ser dela, e en calquera caso como para revisala antes da edición, non? Cando fose, que eu nese momento non o sabía. E unha cousa que fixen, o que tiña moitas ganas de facer e acabei facendo, foi ir a ONS, porque eu nunca estivera en ONS. E rematar de escribir esa novela, tiven a necesidade de visitar unha illa, non? E de visitar ademais esa illa en concreto, non? Porque me apetecía moito. E foi unha experiencia curiosa. De feito, pensei cousas que lle pasan despois ao protagonista do filme, non? O sea, pensei que na idea de escribir nunha illa durante unha temporada, non? Como sería iso, non? Que era algo que a mí me aterraba cando era máis nova, a idea de illarse para escribir, non? Me parecía algo terrible, que como que me iba a provocar un montón de angustia, e que agora, en cambio, é algo que sería para min un regalo, non? E non sei. Que as illas teñen unha forza especial, porque as illas pequenas, polo menos, porque se son moi grandes perdes un pouco a perspectiva de illa, pero nas pequenas, como ten unha delimitación xeográfica moi marcada que ti podes alcanzar, non? Vas dunha punta a outra, eso xenera que un pouco que lle pasaba ao personaxe de Melania na película, que estaba correndo todo o rato como un rato nunha roda, non? Que correndo sin ir a ningún lugar en concreto, pero estás correndo cara ao interior de ti mesmo, no fondo, e as illas producen un pouco esta sensación de enclaustramento e ao mesmo tempo, se te dan algo positivo, dante algo positivo con moita forza, e se te dan algo angustioso ou negativo, tamén é con moita forza, non? É como un espacio moi poderoso, precisamente por esos límites que ten e por esa, non sei moi ben cal é a razón, pero... Sí, de feito, eu creo que sempre tive a sensación de que se eu puidera facer películas só na miña casa, non? Ou se puidese facer soar unha banda sonora ao final de un texto, non? Ou se podese facer emerxer, non sei, hai momentos nos que queres que o personaxe faga algo pero non queres contalo, non sei como explicalo, non? Sí. Hai momentos nos que queres que a persoa que te lee entenda que o personaxe non está tendo unha expresión determinada, ou que a luz, non sei, ou que mentres fala hai un raio de sol que lle está quentando o brazo, sabes? E eso tes que traducilo a linguaxe da literatura, non? E ás veces eso, penso na posibilidade de que, bueno, dun universo paralelo no que houvese a posibilidade de crear un produto artístico
completo, non? Porque claro, a min dunha película faltame toda a parte lingüística, non? Toda a intervención do autor, todas esas diferencias entre os narradores, toda esa poesía poderosa, non? E esa posibilidade de que sexa exclusivamente lingüístico tamén en algún momento, non sei, pero sí hai esa tentación, non? Ás veces cando escribo de que, non? De eso, o lector debería abrir este libro e que soase música de baile, non? Claro, que bonito eso. Non sei se botamos de menos as cousas das que carecemos ou se hai certa programación involuntaria dentro de nós que fai que sintamos necesidades por cousas ou por obxectos ou por sensacións que despois resulta que non eran tan necesarias. Sí, non sei. A verdade é que non teño unha opinión moi formada sobre esta cuestión, porque me interesa moito o espazo da vulnerabilidade tamén, non? Da non resistencia, non? Creo que cando unha se permite considerarse frágil e vulnerable, que non significa considerarse pusilánime, non? Que non ten que ver. Como que nesa asunción cabe a posibilidade de atopar cousas que se cadra son moi inútiles, pero que son moi valiosas, como a beleza, non? Ou a literatura, non? Non sei, creo que nesa zona na que ás veces tamén está o capricho, non? Ben entendido, tamén hai a posibilidade de atopar cousas valiosas, non? Lembro, pois hai uns meses, despois de meses así pois bastante difíciles, non? Bueno, por todo isto que está pasando e tamén porque unha acaba sendo afectada, non? Por todo este ánimo melancólico continuo. Lembro que merquei un día 3 libros de poesía que non tiña pensado mercar, non? E que saín á rúa e merquei flores para casa, non? E sí, pensei que era fermoso, non? De alguna maneira que era fermoso que todo iso non tivese unha utilidade, non? Que todo iso non me fose a reportar ningún beneficio. E que se cadra as cousas que non teñen utilidade e non reportan ningún beneficio, o que si teñen é significado, non? E que o significado tamén é algo importante, non? Puxeme un pouco intensa, pero... No, pero moi bonito. Creo que me trouxestes unhas cousiñas para ensinar, verdade? Obxectos persoais que vos definen, que vos representan, que vos recordan algo, que vos trouxeron sorte nalgún tranzo da vida. Que nos traes, Alfonso? Bueno, pois este acordeonciño que hai aquí é un papeliño que lle teño moito cariño, simbólicamente, porque foi o cadáver exquisito que fixeron os actores na miña primeira peli, e o fixeron en vivo, bueno, rodando, a súa propia letra de Chetelera, Miguel de Lira e Fede Celada. E da noite que deixou de chover. Da noite que deixou de chover, entón leva comigo aí, pois, dende o 2007 na miña casa e teñolle así moito cariño por eso. É un papel que en realidad non vale nada, pero Parece que sí que vale. para min ten un valor moi bonito. E significa moito que o gardases tanto tempo. Eles saben, no, que ainda tes? Non, creo que non. Bueno, comenteille o Miguel de Lira, pero eles non, creo que non o saben, que non se acordan. Non se lembrarán nin do que escribiron. No, eso, bueno, eso está na peli, porque escribían máis ou menos o que decían, para que fora así un pouco, pero aproximadamente. Así. Sorprenderánse cando vexan, seguro. Sí. E ti, Berta? Pois eu trouxen unha caixa de música dende máis ou menos, non sei, ao final da adolescencia ou así, a partir dunha caixa que eu quería e que me regalou meu pai, empecé a coleccionar caixas de música e outras cousas así excéntricas. E esta é a última que comprei. E compreina en xaneiro, bueno, vou non facer así sonar, e compreina en xaneiro porque eu debecía por ter unha caixa de música na que soase o Over the Rainbow, que é unha canción maravillosa. E nada, compreina e deixei un pouco aí. E despois, cando empezou todo isto do virus e todo isto do confinamento, que apareceu o Arco da Vella, non? De Todo está ben, lembro que a recuperei e que foi un momento moi chulo facela soar, porque foi a idea un pouco de que na situación, digamos, máis inesperada, non?
sempre pode haber algo, non? E que sempre hai algunha cousa non básica, non tecnolóxica, a que non lle afecta un virus, a que non lle afecta unha pandemia, a que non lle afecta un problema informático e co que podes ter unha experiencia, digamos, estética ou, non? E que me lembro tamén que e sempre foi esa acaba conexión entre o Arco da Vella, lembro que meu fillo pintou un Arco da Vella que por encargo da mestra, non? E puxemos na ventá, como todos tal, e o Over the Rainbow, non? Foi bonito, a idea de que os poemas, as cancións, pois sirven para sacarnos deses lugares, non? E esa idea de que ao final sempre acabas campando. Sí. Esteamos ou non para ver o Arco da Vella, acaba saindo. Que che pareceu, Alfonso, Berta? Pois a verdade é que foi un placer, non? A pesar das cámaras, non? Que sempre cohiben un pouco, pero foi estupendo e coñecerte e non sei, ademais eu recoñezo que tiña moita curiosidade por ver como era quen estaba detrás das pelis, non? Que é algo así como, bueno, que todos temos ganas de saber, non? Así que foi estupendo. Que che pareceu, Berta, Pois a Alfonso? mí unha maravilla, porque sempre xa pensaba antes de coñecela que era intelixente e lúcida, e agora penso doblemente, que creo que é increíblemente intelixente e lúcida en todo o que di, en todo o que pensa e a maneira de afrontalo así, porque notase moito a súa maneira de ser e a súa honestidade, xa falando. Para mí foi un placer estar con vos. Paseino E para genial. nós tamén, para min tamén. Aprendín moito, foi Foi moi moi guai. interesante desvirtualizarvos, porque a veces coñeces as obras e a través das obras parece que sí coñeces, no teu caso, Sí. por autoficción.